Hola, ¿cómo están? A falta dun mes para a apertura ao tráfico de San Pedro, volve un eterno debate, a conveniencia ou non, de que a rúa sexa peonil. A Concelleira de Desenvolvemento Urbano Sostible insiste en que esa medida non se pode adoptar nestes momentos porque non existe unha vía alternativa para o paso dos autobuses que lle prestan servizo á zona de Belvís. María Pardo recoñece que Santiago ten unha materia pendente, a redacción dun plan de mobilidade. A rúa de San Pedro quedará aberta ao tráfico a finais de maio, pero xa hai quen se afixo a que os peóns non teñan que convivir cos vehículos. De feito, xa está en marcha unha campaña de recollida de sinaturas para que a rúa sexa peonil. A iniciativa vai caer en saco roto porque o Concello ten a súa decisión tomada. A concelleira María Pardo explica que non se pode pechar San Pedro o tráfico porque hai que garantir o servizo de autobuses. Hay que hacer un plan de movilidad, lógicamente. Las decisiones que son de este calado, yo creo que lo importante es valorarlas en su conjunto completamente y seríamos unos irresponsables no hacerlo. Otra cosa son pues, calles que se peatonalizan que tienen alternativas. Pues eso pues, no es lo mismo, pero San Pedro en ese momento pues, se utiliza. Y sobre todo, y yo vuelvo a poner, no me preocupa tanto el servicio particular que va por Pasquiños y por Pastoriza en el futuro, cuando se abran, etcétera, sino el servicio público de autobuses a las zonas altas de Belvís y toda la zona. María Pardo recoñece que lle gustaría que San Pedro fuera peonil, pero entende que esa decisión non se pode tomar a lixeira. E máis, a concelleira aposta por ter elaborado primeiro o Plan de Mobilidade de Santiago. Mentre, se explica, a rúa será máis amable pros peóns que pros coches. Sería máis atractivo que San Pedro fuera peatonal. En este momento, a decisión está tomada de que non lo sea, que existe unha zona preferente peatonal, es decir, los coches sepan que preferentemente está el peatón, va a llevar pasos de cebra, lo cual pues, es una molestia para los coches, va a llevar una zona de paso rodado de coches que también es estrecho, con lo cual es una molestia para coches y autobuses. Es decir, aquí lo que se ha intentado es que el tráfico sea amable con el peatón y que sea más, podemos utilizar la palabra, agresivo con el coche. A concelleira de Desenvolvemento Urbano Sostible explica que a rúa de San Pedro reabrirá o tráfico a finais de maio, unha vez pasen as festas da primavera do barrio. Na rúa só queda pendente instalar o mobiliario e facer unha proba pro paso dos autobuses. María Pardo falaba da rúa de San Pedro nunha rolda de prensa na que presentou o programa de visitas guiadas o Castelo da Rochaforte, que arrancará en maio pros escolares e en xuño para a cidadanía en xeral. O obxectivo é poñer en valor os traballos de excavación que se fixeron o ano pasado na fortaleza e que aínda terán que continuar. O ano pasado investiuse 1 millón de euros na excavación da fortaleza da Rochaforte e ese traballo non pode quedar no esquecemento. É por iso que o Concello dá un paso máis no seu programa para poñer en valor os restos e, despois da creación dunha páxina web e da edición dun libro, chegarán as visitas guiadas ao castelo. Será unha boa oportunidade para coñecer a historia deste recinto. Se ha generado bastante expectativa con el castillo da Rocha, e hai que abrirlo. O castelo, recuerdo que está ahora cerrado, que está vallado, por temas de seguridade, hai zonas peligrosas e, además, bueno, además del riesgo de las personas que puedan acceder, que es lo más importante, tamén hai cierto riesgo de destrozo del yacimiento. Está cerrado. Esto es una manera de abrirlo, enseñarlo, explicarlo y contar a escolares y a la gente en general, contar una historia. Es un paso más en la difusión. A concelleira de Desenvolvemento Urbano Sostible recoñece que aínda queda moito por facer na Rochaforte e adianta que nun prazo de mes e medio presentará novas actuacións na zona. En todo caso, María Pardo advirte que agora avanzarase pouco a pouco en función do financiamento disponible. Ahora nos toca seguir avanzando más a modiño, más de acuerdo con las posibilidades que tiene económicas del Concello, con las posibilidades económicas que podamos buscar de subvenciones externas, que también estamos trabajando en ello, pero yo creo que el gran salto y el gran cambio ya lo hemos realizado. O programa de visitas guiadas está organizado en dúas partes. En maio, outubro e novembro poderán participar os escolares e nos meses de xuño, xullo e agosto farán os cidadáns en xeral. As inscripcións, que son de balde, poderánse facer na páxina web www.rochaforte.info, nos centros socioculturais ou na oficina da Cidade Histórica da Praza de Cervantes. O Concello investirá neste programa 18.000 euros.
En esa rolda de prensa, María Pardo tamén confirmou que a cafetería da Alameda abrirá as súas portas nas festas da Ascensión na última semana de maio. Iso sí, a concelleira quixo lembrar que este establecemento é privado e non lle suporá ningún custo o concello, que si vai ingresar un canon anual de 10.500 euros. A cafetería foi deseñada polo arquitecto César Coll e está inspirada nos pabillóns das fincas rurais inglesas. A estrutura integra no seu interior tres árbores que anteriormente rodeaban a antiga churrería da Alameda. Ademais, era un edificio ecolóxico cun sistema de calefacción que permite un gran aforro enerxético. A cafetería contará con dúas terrazas. E mentres o BNG amosaba a súa preocupación polos efectos que pode ter un real decreto do Goberno estatal aprobado ano pasado e que obriga a que todos os expedientes de obras que se atopen dentro da área de influenza dos aeroportos sexan remitidos á Axencia Estatal de Seguridade Aérea. Iso suporía, por exemplo, que un veciño do contorno da Lavacolla que queira retellar a súa casa teña que recibir o visto bo dese organismo. O BNG vai levar ao próximo pleno unha moción para que o Concello inste ao Ministerio de Fomento e á Axencia Estatal de Seguridade Aérea a que se introduza unha pequena modificación nun real decreto aprobado o ano pasado e que obriga que as obras que se executen na zona de servidume dos aeroportos teñan que recibir o visto da Axencia. No texto incluense como excepción a esa norma os núcleos urbanos consolidados, pero non os solos de núcleo rural que existen en Galicia. O Bloque quere que se teña en conta esa particularidade para axilizar a concesión de licenzas de obras menores. E a efectos prácticos que para casos como un simple retellado ou arranxo dunha fachada ou a sustitución de carpinterías ou incluso a construción do peche dunha parcela en un solo de núcleo rural neste ámbito do que acabamos de falar, pois é preciso facer esa solicitada a esa solicitude a Axencia Estatal de Seguridade Aérea, co que implica, non? De dilatación nos prazos de varios meses e incluso no caso da Axencia Estatal de Seguridade Aérea, no caso de que non haxa contestación, enténdese que o silencio administrativo é negativo e que, por tanto, pois, sería negatoria esa licencia, non? A medida non só lle beneficiaría a determinados núcleos de Santiago, senón tamén a outros concellos que se atopan na área de servidume do aeroporto de Lavacolla, como Oroso, O Pino, Boqueixón ou Orces. Máis cousas, case ano e medio despois da apertura das cancelas, Área Central segue desafiando os que dixeron que tiña os seus días contados. O centro comercial sobrevive grazas aos acordos con entidades privadas e tamén a chegada de moitos autónomos e emprendedores. Non son bos tempos para a Área Central, pero certo é que o centro comercial está sobrelevando a crise económica e a apertura das cancelas. O seu xerente, Juan Carlos Losada, é optimista e lamenta que non se fale tanto da apertura de pequenos negocios no centro como do peche das grandes multinacionais que, como Inditex, decidiron emigrar ás cancelas. Área Central recoñece que non ten que competir só con este centro, senón tamén cas propias rúas de Compostela, onde cada vez hai máis locais disponibles. Para gañar a batalla, a arma do centro das Fontiñas son os baixos prezos de aluguer. Quedaron moitos establecementos pechados nas principais rúas, compiten en precio, en condicións, etc. Entón, moitas as posibilidades que teñen hoxe para, en canto a locais valeiros, para establecerse as empresas, os establecementos comerciais, e buscan moito, miran moito antes de tomar unha decisión. Se estén pechando algunhas operacións, me imagino que polo precio de baixo que está de mercado. Nos estamos alugando en planta primeira a prezos que van en torno aos 5 euros, entre 5 e 7 euros metro cuadrado, dependendo do tipo de acabado do local e de como este acondicionado, que son prezos moi competitivos, con todos os gastos incluídos. Juan Carlos Losada participaba esta mañana na presentación do 4º Festival de Patchwork de Galicia, que se vai celebrar en Área Central do 6 ou 8 de xuño. Esta técnica de costura gaña adeptos ano a ano e por iso os organizadores prevén reunir a milleiros de persoas durante as xornadas. Área Central acollerá entre os días 6 e 8 de xuño o 5º Festival de Patchwork de Galicia. É a primeira edición que se vai celebrar en Santiago e deste xeito a Asociación Galega de Patchwork quere dar un salto de calidade. Trátase de superar os 3.000 visitantes do último encontro celebrado en Moaña e empezar a chegarse aos 15.000 dun evento semellante que se celebra na localidade catalá de Sitges. Para iso, o colectivo conta co respaldo do Concello. Para a ciudad significa una gran cantidad de personas allí alojadas durante varios días y una repercusión económica de varios millones de euros. Con lo cual, lo que se intenta es comenzar en Galicia a hacer alguna actividad que sea de referencia en el noroeste español o en el norte español,
para precisamente dar también esa oportunidad. O Festival de Patchwork incluirá un concurso con premios en metálico, unha exposición e conferencias a cargo de expertas nesta arte, algunhas chegadas de Madrid e Barcelona. A presidenta da Asociación Galega de Patchwork explica que esta disciplina estáse a convertir nun xeito de vida para moitas persoas. Como en el caso, por ejemplo, de una profesora que está trabajando ahora en Coruña, que empezó como una aficionada, ella venía de las artes plásticas, empezó a aprender esta técnica del patchwork y a partir de eso ganó un premio en la asociación, luego ganó un premio nacional el año pasado y está dando clases en Coruña en una tienda y vive de eso. O prazo para inscribirse no Festival de Patchwork remata o 30 de maio. E falamos xa aínda dun libro impulsado polo CSIC a través do Instituto de Estudos Galegos Padre Sarmiento. Nel analízase o fenómeno das peregrinacións e o seu efecto como constructoras de paz ou motivo de conflito. O volume recolle as conclusións do 4º Coloquio Internacional Compostela. En outubro de 2010 celebrábase en Santiago o 4º Coloquio Internacional Compostela, impulsado polo Instituto de Estudios Gallegos Padre Sarmiento. As súas conclusións foron agora recollidas no libro Peregrinos e Peregrinacións como Constructores de Paz no Cristianismo, Xudaísmo e Islam. O volume foi presentado hoxe nun acto no que o seu coordinador afondou na dobre cara das peregrinacións como constructoras de paz, pero tamén como xeradoras de conflitos. E que, explicou Antón Pazos, o contacto entre culturas e relixións tamén supuxo algúns enfrontamentos como as cruzadas. Ademais, Pazos salientou o que teñen as peregrinacións de viaxe non só interior. La outra cara de la moneda, que se ha estudiado pouco e por eso el interés de este libro, es ver si las peregrinaciones han servido para establecer vínculos de civilización. En primer lugar, viajar es positivo. Todo viaje, en principio, enriquece culturalmente y abre horizontes mentales. Eso lo hemos experimentado todos. Y la peregrinación es viajar, básicamente, con un objetivo determinado, pero que exige, como todo viaje, pasar a través de y encontrarse con tierras y personas diferentes. Por certo que a presentación do libro serviu para anunciar a celebración do 9º Coloquio Internacional Compostela durante o mes de decembro. No acto tamén participou a directora de Turismo de Galicia, Nava Castro, que destacou que publicacións como este volume crean o corpo que sustenta o legado da tradición xacobea. Repasamos de seguido a nosa axenda cultural. Imos ver tamén que nos depara o tempo para os vindeiros días. Contanolo Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Mañá teremos ceos moi anubrados en toda Galicia, chuvias febles e intermitentes. Os ventos soprarán frouxos do oeste e as temperaturas descenderán entre lixeira e moderadamente. Para o mércores non se agardan cambios significativos. Os ceos estarán cubertos e só se abrirán tímidos claros nas derradeiras horas na metade sur. Os ventos serán frouxos do oeste e as temperaturas manteránse sen cambios. Nos xoves os ceos estarán pouco anubrados ou despexados e o vento soprará frouxo do norte. As temperaturas mínimas baixarán, pero as máximas irán en ascenso. Mañá en Santiago teremos ceos cubertos con chuvias febles tipo orballo e o vento soprará frouxo do sudoeste. A temperatura mínima quedará en 11 graus e a máxima baixará ata os 15.
No mércores os ceos estarán cubertos con chuvias febles pola mañá. Os ventos serán frouxos do suroeste pola mañá e do oeste pola tarde. As temperaturas mínimas seguirán sen cambios, pero as máximas volverán subir lixeiramente. Pro xoves agárdanse ceos con alternancia de nubes e claros pola mañá e totalmente despexados pola tarde. O vento será frouxo do norte, as temperaturas subirán. A máxima será de 20 graos e a mínima quedará en 9. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Pois ata aquí chegaron hoxe as novas, non se movan, que regresamos de contado co Preguntoiro. Hoxe imos conversar co reitor electo da Universidade de Santiago, con Juan Viaño.